dos galegos é a vivenda. Ui, aquí se cae tema. Nada disto. Adiante! Os, molesto. Pois polo de agora non, pero todo se andará. Ande, pase, xente. Que podo facer por vostede? Pois verá, eu viña aquí para ver de darlle unha saída a unhas leiras que teño aí na Mariña de Lugo. Moi ben, pero en concreto, que é o que quere facer? Fácil. Converter as leiras en solares. De leiras pasalas a solares, entende? Entendo perfectamente. O que vostede quere facer é chalés e forrarse, non, amigo? Non me entende, non. Quero facer chalés, sí, pero para os fillos, un para cada un. Oh, que bonito. Cantos fillos ten? En principio ningún. Non, é un falar. E no baixo quero facer un garaxe para meter os chimpíns. Ah, claro, para meter o tractor. Xa. Entón estamos falando dunha construcción tipo tradicional, non? Con baixo lóbrego, un piso aproveitamento do baixo coberto. Poderíamos pedir subvencións e todo. Perfecto, pero hai un pequeno problema. O que é chimpín tampouco teño, pero se pedimos subvención, compro unha e xa está. Xa, todo chimpinho de menos, pero verá, vai ser mellor deixalo. Non pode ser, amigo, non pode ser. Non, por qué? Mire, para edificar nunha leira, primeiro hai que meter o caso, pois, en urbanismo, hai que recalificala, e eu aquí non podo facer nada, non... Me cago na burocracia dos collóns. Sí, amigo, pero é que estou atado de pés e mans, todo iso está moi controlado hoxe en día, non pode ser. Chegado o caso, non pode ser. Podíamos amañar, Non sí, pode ser. mira, se hai que poñer cartos, póñense... Coño, haber falado antes. Así é distinto, home, pego unha chamada a un curmán meu e todo amañado. Vale, Carliños, un rapaz moi traballado. Acórdese dos fillos e do chimpín, Carliños, que pasa con o curmán? Estaré bonitiña, a ver, que... Gusta o piso. Non sei, é un pouco pequeno, non? Pequeno porque aínda non o viches todo. Mira, ven. Este de aquí é o cuarto de baño. Aí podes lavar todo o que ti queiras. Podes lavar os dentes, podes lavar as mans, podes lavar as perniñas, todo o que ti queiras. Xa, pero non sei, sigo vendo como un pouco pequeno. Pequeno. Mira, ven para cá. Ti ves todo iso que vai desde aí ata lá ao fondo, ata o armario. Bueno, pois todo iso é o dormitorio. Seguro que no teu país non tes tantas comodidades. Eu son de Dinamarca. De Dinamarca. Pobriña. Seguro que pasas moita fame. Mira, isto é o cuarto de estar. Para estar aí sen facer nada. Deitada a Bartola. Sí, pero eu non podo estar deitada porque teño moito que estudar. Estudar, que bonito. Pois isto está ao lado da universidade. Pero sei que coller 3 buses. 3 buses porque queres, porque con estas perniñas se podes ir andando. Asinámoslo o contrato. Vou non pensar. Xa o chamo eu cando me decida. De acordo, está logo. Pensa. Ti pensa o que queiras que a mí tanto me ten. Eu non teño necesidade ninguna de alugar o piso. E menos a unha emigrante de Dinamarca. Vou meter en unha casa unha africana. Doutor! Que pasa? Femia, 22 anos, síndrome de Gronholm, accidente de quad. Está grave? Gravísima. Pois dallo oxíxeno, hai que intervir canto antes. A esta muller quedalle moi pouco tempo de vida. Vostede é familiar dela? Non, eu non son nada. Un amigo? Non, é veciña, pero hasta nin no ascensor non me saluda, Pero entón que fai vostede aquí? Eu estou esperando a que palme, Pero que di? Esta muller ten un piso alugado no centro, de 150 metros por renta antigua, e se morre ela collou o piso. É vostede do peor. Facerlle isto a un ser humano. Solo paga 55 euros. 55 euros. Tanto me ten. O que vostede fai é indigno. Veña, póñaseme fora deste hospital. Pero non quero volver a velo por aquí. Non me dá igual. Eu nacín para isto. Son un profesional da sanidade. Preocúpome. Déxeme estar aquí. Fora do hospital. Estou parado. Fora. Carai, sorpréndeme. Médicos como a vostede fan que un se sinta orgulloso de traballar na sanidade pública. Estou orgulloso de vostede, doutor. Doutor. Déixame en paz, imbécil. Pero si esta muller, pero que fai? Se non atende vai morrer. Escoitase lo que dixo. 150 metros, 55 euros. Vou ver se chego antes que ese tipo.
que non dou cejas, gracias a Dios. Mira, esos son os azulejos que vamos poñer. Son os como os que tiña Julián Muñoz no salón. Pois eses serán os mismos, que mira o que ten aquí pejada a pintura. Filla, hai que reciclar. Que finos, que cenefa tan preciosa. Oiches, e aí vamos quitar eso e vamos poñer unha bañeira de hidromasajes. Ai, das que fa... Mira, burriño, para vos meter aí e darlle os dous ao triqui-triqui. A ver que dixo, non sexas porca, que non se das, Agora cada vez que entra aquí, entendes, vai me dar ganas de vomitar. Bueno, me sempre igual, cala a boca, anda, cala a boca. E mira o bidé, mira pa aquí. Que che parece? Hormiga, xa que me preguntas, non se deciden. Que clase es? Que precioso. Vale che jugar para lavar os dentes, para lavar os baixos ou para frejar o suelo, carai. Todo a mesma vez. Ponte calada. Eu creo que estades exagerando, pero bueno. Paco, eu quero este baño e non hai máis que falar. Eu xa estou farto, eu non traballo máis. Paco, eu quero este baño e quero este baño. Pois eu non pago máis nada. Que sí que faz? Que non. Que sí. Que non. Paco, mira unha cousa. Se ti faz a obra, acabas pronto e deixasme todo ben limpo, nun mes non falamos nada de facelo amor. Ai, que fina, que te chamou. Facelo amor. Pero vamos a ver, Palmira, ti por que non me tamas? Ti pensas que eu non teño dignidade, Pensas que podes comprarme así? Poden ser 2 meses. Mes e medio non hai máis. Acepto. Eu tamén acepto. Ai, que ben sabes tratar a psicoloxía dos animales. Este castillo xa que mira ben. Que bote contra a parede. Oxe, os tiranos mortos en bricomanía. Bueno, pues ya está. Después de instaladas estas placas de poliespán extendido de efecto polifiliénico, pues ya tenemos el trabajo este niquelado y podemos comprobar que cualquiera puede hacer en su casa un búnker, pues mismo en el jardín. Hoy en día, con las herramientas actuales, eso está chupado. Oye, que pena que non tuveras a oficina lá en Berlín, porque me fixeron a mí unha chapuza ali, non había por onde collela. E ainda por riba, os que me cobraron, A culpa é toda por pagarlles, burro. Home, por Dios, Benitiño, sabes que é o xenocida, sí, pero pajador é el primeiro. Non sei, non lle vexo saída ao búnker, non sei. Palpaciño, porque non te me centras, home, o búnker vale para todo, desde estarnos ali dentro, por Dios, e defendernos dunha bomba atómica desas, hasta estar ali botada a partida. Ou tamén pa ti, que moi pillabán, cunha moza ali dentro. Vale, que a min me gusta facelo a mol en público, en público. Vale, cada un ten as súas ideas, e hoy non me meto. Venga, a ver, un poco de atención, la hostia. A ver si acabamos el trabajo. Bueno, pues una vez que hemos dado ya lo que es la imprimación, dejamos todo preparado para pasarle un par de pasadas bien buenas de nuestra amiga, la lijadora desmochadora trihelicoidal, que no falte nunca en nuestros trabajos. Venga, vamos allá. Y pasándole la lijadora, veréis que la puerta nos va a quedar tersa como las tetas de la Gioconda, oiga. Cago no tipo de Cristo, que dixo da Gioconda? Non sei, non deixades escoitar, non sei, non... Bueno, os dous calados por falar vos máis que el, home. Deixade explicar como se fai o búnker, que é algo que nos interesa a todos nós. Saber facer o búnker. Vale. Bueno, y ahora después de todo esto solo nos queda comprobar que la puerta funciona, es decir, que abre y cierra correctamente. Y lo vamos a probar, cómo no, metiéndonos adentro. Vamos allá. Arrema la centella para Vasco dar banjongadas. ¿Qué está ahí fuera? ¿Se me oye? Eu aquí non sei, maldito cousa, vas a Pois deixar. eu o deixaba aí para sempre. Que bonito é empaledar, verdade? Lémbrame a miña xuventude, empaledábamos a todo o mundo. Unha palete, unha porta, onde fose, a empaledar. Oye, Aí falaches, abridme, cabrones, abridme, que aquí huele a guarrás. Eu tampouco olho nada, macho. Eu, para mí, facemos como di Jackie Chan, deixámoslo aquí ao carallo. Vamos a mandar unha queimada a Chernobyl. Unha queimada. Aí falaches, Bueno, amigos, pues ya lo habéis visto. Fácil, ¿no? Pues claro que sí. Pero tened siempre en cuenta, cuando acabéis vuestro búnker, de comprobar que la puerta se puede abrir de dentro, por si acaso. ¡Hala, venga! Hasta el próximo programa. ¡Aupa! Bueno, entonces, dice usted que el pazo ese que nos va a vender está en primera línea de costa. Pegadiño a má, con decirle que hai veces que hai que pechar a ventana que se colan as tentolas e os percebes e métenselle na cama. No, en serio, ten o mar a 10 metros. Hai veces que desde a ventana vense dar chimpos aos percebes, que é unha maravilla. Qué bonito, Cari. Y digo yo, ¿cuántas habitaciones tiene? Varias.
Sí, ya, pero ¿cuántas? De sobra. Ya, jefa, pero es que yo quería saber exactamente el número exacto de habitaciones que tiene. ¿Cuántas has dicho? Joder, no he entendido nada. Para mí que habla o gallego cerrado, ¿no? Bueno, tú cállate que tú de lenguas vernáculas no tienes ni puta idea. ¿Qué le digo, jefa? ¿Y esto cómo se llama? Pois mire, por ser para vostede voullo deixar en 50 millóns de pesetas das de antes. Barato me parece. Joder, ¿tú has visto, Cari? ¿Qué atrasados están? Que todavía cuentan en pesetas. Pero ya verás, como a esto lo engañamos. Tú déjame a mí. Mire usted, jefa, que es que tengo que consultarlo con mi señora, ¿vale? Cari, ¿a que está barato el pazo este? Bueno, tú cállate, que tú de economía inmobiliaria, vamos, es que ni zorra tiene, ni zorra. Que nos lo quedamos, jefa. Moi ben. Pois ala, así aí abaixo. Pues venga. Joder, qué pazo más guapo que nos estamos comprando, ¿eh, Cari? No sé, estoy empezando a desconfiar de la compra esta que hemos hecho, ¿eh, Cari? Sí. Mira, para ir a la playa tenemos que coger 3 autobuses y el primero solo pasa una vez al día. Solo tiene salón, ni habitaciones ni hostias. Después tiene una humedad que me está matando y huele bastante feo, ¿eh? Menos mal que ya estoy haciendo amistad con los vagabundos estos que hemos encontrado cuando hemos venido, que si no, desde luego, yo ya desconfiaba, ¿eh? Ya estaba yo desconfiando, pero tú nada, tú venga, RQR, dale y dale, compra, que es una oportunidad. Joder, Cari, si te estuvieras callada, que te calles, ¿os va a decir algo más, coño? ¿Va a abrir la boca? Cállate, que me tienes contento. Que no digas nada. Que te calles. Que te calles. Chitón. Ni mu. Pues a ver si tenemos una vía así tranquila, ¿no? Sí, yo creo que sí. Disculpe, señorita. ¡No disculpe ni que nada! ¡Sinvergüenza, maleducado hombre! ¡Siempre molestando! Chamarasme maniático, repugnante, o que ti queiras, cariño, pero para min que as compañías de baixo custo, ás veces digo, pasas un pouco coa atención. Ai, Pepe, a ver, e o que aforramos, Eso non conta, Pepe? No, isto tamén é certo. Retérevos, somos 3. No somos 2, vale, non vos reteres, non. Pois ala, lume. Sí, un momento. Adiante. ¿Cómo estamos? Abogado. ¿Qué tal? Tengo un minuto. Sí, pero veña, rápido, porque estou moi ocupado. Non se preocupe, isto non vai levar tempo ningún. Teño unha idea que penso que lle vai gustar. É un negocio. Eu penso que moi lucrativo. Pois eu sempre ando falto de efectivo. Así que, ala, para adiante. Atenda. Trátase de construir, cerca das cidades, viviendas unifamiliares, tipo chalet. E irían pegadas unhas ás outras. E ali vivirían xente acomodada, de profesións liberais, empregados da xunta e cousas destas. Pero... E ademais, eles terían a sensación de estar vivindo na natureza. Que lle parece? Me pareceme ben, pero é que iso xa está inventado. Que me di? Sí, chámanse urbanizacións de chalés adosados. Que nome tan feo. O nome non é bonito, non, pero xa está inventado, siento moito. Bueno, non apure tanto, abogado. Hai un detalle clave que non lle contei. Sí. Atenda. Nas miñas urbanizacións, a xente andaría toda en pelotas. Que lle parece? E a
mellor idea que escoitei na miña vida, a máis brillante. Sabía. E digo eu, nesas urbanizacións, por exemplo, os que van mercar o periódico o domingo, en vez de ir en chándal, pois que vayan en pelotas. Home, claro, natural. E os que sacan os cans a pasear en pelotas. E a levar os nenos ao colexio nos coches tipo rancheira. Todos en pelotas. E cando a familia vai toda xunta a mercar algo na área comercial, anda en pelotas. E se fan unha barbacoa que sexa en pelotas. Sí, e os do mountain bike, todos en pelotas. Os do mountain bike en pelotas, unha idea bárbara. Vou mover uns fíos, teño un amigo en urbanismo. Ai, que te lo conte. A ver. Moi boas noites, Galicia. Que pasou, Galiza? Sexan benvidos uns e outros ao máis galego. Hoxe contamos coa presencia de dous convidados de auténtica excepción. Ben, de auténtica excepción é un deles porque o outro é bastante normal. Pero que lle queren? Esta é unha televisión pública, non temos cartos para máis gastos. Ai, que chispa teño! Imos xa coas presentacións de hoxe. Imos co concursante máis normal. Ele é promotor e constructor. Chámase Antón Piñeiro e é de Fincas Piñeiro. Que tal estamos, Antón? Bastante normal, payaso. Aparte, nós facemos restauracións de galpóns de bloques e agora estamos poñendo en marcha unha división de madeiristas especializados en esta madeira negra e chamuscada, non sabe? Moi ben, don Antón, é que eu preguntáballe que tal estaba vostede, pero xa se sabe, o construtor galego sempre fala demais. Ai, que simpático estou hoxe. Imos agora co concursante máis excepcional dos que temos. Ele dólares e caballos, don Julián Muñoz. Que tal estamos, don Julián? Que tal por Galicia ou Galiza? Bueno, pues muy bien, muy bien. Aquí venimos a ver si hacemos unas pesetillas para invertir en ladrillo. Perfecto, pois imos a coa pregunta de hoxe. Moita atención. Se ten vostede un amigo en urbanismo e algo de pasta para investir, que faría? Turno agora para o concursante normal, Antón Piñeiro de Fincas Piñeiro. Oh, aquí sí que non me gaña ninguén, que é o que levo facendo eu toda a vida. O que hai que facer nestes casos é un par de chalés en primeira liña de praia, prácticamente na área, e nada máis, véndense sós. Sí, señor, chalés en primeira liña de costa, moi galego, unha resposta moi galega. Vexamos lo que di o noso galegómetro neste caso, que vai marcar nin máis nin menos que un 75% de galeguidade. Noraboa, Antón, ese aplauso. E agora imos co excepcional Julián Muñoz. Repito a pregunta, don Julián, un amigo en urbanismo e algo de pasta para invertir. ¿Qué faría don Julián? Hombre, pues la verdad, Gallego, yo creo que eso de los chalés en primera línea de costa está pasado de moda. Porque los tipos están muy raros y no te los dejan construir. Yo lo que haría sería quemar algo de monte que hubiese por allí. Y usted me preguntará, ¿por qué? ¿Por qué, don Julián? Bueno, y yo pregunto, ¿por qué no? Vamos a ver, ¿por qué no? Claro, claro. Donas e caballeros, don Julián quere decir queimar o monte sen razón aparente. Poucas cousas máis galegas que esa. Vaya resposta. Vexamos o noso galegómetro, que neste caso, don Julián, moita atención, está marcando un 100% de galeguidade. Noraboa, don Julián. Pero, por favor, ese é o que levo facendo toda a vida, home, que hai malo monte sen razón aparente. Coño, haberlo dicho. Que non, Antón, que non, que hai que estar cos tempos de hoxe. Ata outra Galicia, ata sempre Galiza. Noraboa, don Julián. Queimar o monte, que resposta máis galega, e que me pasa. Isto non hai que nature. Ainda por riba esta noite cortaron-nos a luz e tuvemos que pasar a noite toda a escuras. Ladra, non hai dereito, home. Ainda por riba a agua sae sen forza que non hai Dios que se lave. Nada, nada. É o camiño para casa fixeron de terra. Agora resulta que dou en chover e cheganos a lama daqui ás rodillas do barro que fixo. Isto non son condicións de vida ni son nada. Se non se pode estar, isto non é vida. Eu xa non sei para que vin. Ai, Dios, eu xa estuvera na miña casa, estaba mellor. Ainda por riba, eu onte non puiden ver o fútbol porque non hai sinal da antena, E mire que eu son moito de fútbol, rock and roll e porros. Ai, como ben que estaba eu na miña casiña quente, coa calefacción. Ai, que ben se vivía en 2007, carallo. Xa escoitaron? A vida era dura naquela Galicia. As comodidades apenas existían no noso país. Non perdan mañá outra entrega de A Casa de 2006.
Inda por riba, agora non nos conectan esas aguas fecales, porque o carallo do meu cuñado lévase mal co alcalde, non nos la mete. No, agora a agua queren a botar para facer unha mini central eléctrica, a vos parece moi normal, home, e a ver que lle dá de beber as vacas despois, Sí, ou os peixes, home, en Monte Redondo, no alto, van cortar os carballos, e van facer unha central desas eólica, e mata os paxariños cando voan. Esta vida non é que la aguanta, home, esta é unha miseria, é un atraso. Cada xornada que pasa, a vida diaria faise máis difícil. Eran tempos duros. Darán sobrevivido os nosos concursantes? Saberémolo na vindeira entrega de A Casa de 2006. Pois é, miño, que me mandaría a mí meterme aquí, Sí, home, sí, xa entendín. Veña, hasta logo, chao. Algunos burócratas. Que te é eso? Non deixan construir? Nada. Din que é terreo rústico. Vai atraso. Os tempos avanzan, pero eu creo que había que volver ao sistema de antes, sí, señor. A construción escalonada, tamén chamada vivenda por tramos. Eu non sei que é iso. Era un sistema que primaba a liberdade individual, a iniciativa, home, como nas películas, estilo americano. E ti pensas que, seguindo ese sistema, eu podría facer un chalé na leira que teño en Barrañán? Claro, o sistema está feito para iso, Pois conta, cara. A ver, ti tas unha leira e non che deixan construir, non? Iso sabemos. Vale, pero o que se che deixan facer é un jaliñeiro de bloques. Home, polo de agora os burócratas non se meten con galiñeiros. Ben, pois xa está. Facemos un galiñeiro de bloques, como se fose para meter 400 galiñas ou así, Xa temos o primeiro paso, o paso chamado galpón. Galpón? Apunta aí. Galpón. Vale. Segundo paso, converter o galpón nunha construción chamada fin de semana. Cal é a diferencia entre o galpón e o fin de semana? Eu que sei. A uralita. O tellado do galpón é de uralita, pero o do fin de semana é de tella do país. Se lle chantas ao galpón tella do país, que tes? Un fin de semana. Exacto. Xa temos o segundo paso. Seguinte paso, dotar a nosa construción dos servizos básicos. Fundamentalmente é a espera de chantar a parabólica que nos fai falta a auga máis a luz. Claro, a luz collemos lá do poste e a auga facemos un pozo de barrena ou sacámoslle da traída ao veciño. Correcto, claro que sí. Ben, agora xa temos un fin de semana de bloque tellado con auga e con luz. Que nos falta? Non sei, a internet. Xa un atraso. Mira, metemos a placa e chantámoslle un piso. Temos un fin de semana con placa e piso arriba. Eso que é? Pois un fin de semana chantas unha placa e un piso. Ordea. Vamos, que todo isto prisa, chalé. Claro que sí, hombre. Do galiñeiro ao chalé en 4 pasos. Enxeñería popular, Macías, por favor, para que aprendan os arquitectos. Abrile, cabrones, que aquí dentro huele a guarrá. No ríais, que de verdad que huele. ¿Vamos a tomar algo? Sí. Porque es que yo, la humedad, no. Vamos a ver. Aquí lo que pasa es que que yo me metí en un jardín otra vez, porque yo lo que le tengo que decir a usted ahora es que me digan que cuántas habitaciones tiene el mazo. Bueno, esta es la típica desconfianza al central de los gallegos. Darle un golpe que aquí encasquilló. ¿Pero por qué? ¿Pero qué pasa? ¿Por qué habéis cortado si la toma iba de perla? ¿Por qué ha fallado ella, no? La tenía toda en pelotas. ¿Qué le parece? Inda por riba estamos o carallo desas tuberías do desajo ese das heces fecales. E o carajo non vai poñer o alcalde. Pera, que xa en serio, querido. Se está perdendo de moda, estáse perdendo de moda. Mira, eu creo que está... Sí, xa. Parecía que estabas en salsa rosa ahora mismo. Aquí estás perdendo de moda. Boas noites, amigas e amigos. Chegou o momento de que vexan un deses numeriños aceitados pola súa falta de bo gusto e decencia. A onde imos parar? Só dende o optimismo e a confianza nas xentes deste país podemos esperar que numeriños como os que imos ver agora non se repitan nesta nosa televisión pública.
A isto me refería. Agora, nos burlamos da música clásica. Que máis nos queda por ver? A onde imos parar? Señoras e señores, amigas e amigos, todas e todos. Ata a semana que ven.